Cumpríronse 21 anos da morte de Ramón García, un veciño de Campañó, en Pontevedra, que tras alistarse na lexión estranxeira logrou sobrevivir ao campo de concentración de Mauthausen, en Austria. O xornalista Juan de Sola recuperou nun libro a súa historia como un acto de memoria e de xustiza. Un café histórico, o Moderno de Pontevedra, para falar dunha historia das que paga a pena contar. A deste home, Ramón García Martínez, un neno labrego de Almería que de mozo loitou na Guerra Civil no bando republicano. Sobreviviu a 3 campos de concentración, entre eles o de Mauthausen, onde chegaron milleiros de prisioneiros españois procedentes da Francia ocupada. Máis que un exiliado, tamén un preso militar do exército alemán, o cal o leva aos campos de concentración. Primeiro Krems, segundo Mauthausen, e despois saíndo por Ebesens. Durante 12 anos, o xornalista Juan de Sola mergullouse na historia de Ramón para escribir Entre los muros del olvido, coa axuda das súas fillas e os documentos e xornais que foron guardando. Lendo libros en diferentes idiomas, rastreando un montón de detalles documentais que me poideran dar un pouco as claves de que puido pasar Ramón. Hablaba mucho del hambre que pasaba, de lo poco que tenían para comer, de los esqueletos vivientes que se veían a todas horas, de la impresión que había tenido al llegar al campo y de las palizas que les daban. Una frase famosa que hai que todo el mundo entra e nadie sale. Nesta entrevista, por exemplo, describe Ramón as atrocidades dos oficiais das SS cos presos. Perdeu un oído cos golpes que recibiu en Mauthausen. Cuando no me gusta la comida, si tú pasaras el hambre que yo pasé, nos contaba que hacían tratos cuando cultivaba los campos, cuando estaba en los campos de cultivo, hacían tratos a escondidas con los obreros y les daban cal viva a cambio de patatas y cocían las patatas en cal viva con un papel de albal, tipo papel cemento. Xa liberado, Ramón emigrou a Argentina, onde casou cunha galega de Campañó e tras quedar viúvo coa irmá dela, a nai de Maite e Silvana. Contribuir a unha reparación histórica e tamén contar unha das historias que habitualmente estaba acostumado a contar, pero con maior nivel de profundidade. Pues nos sentimos en paz, yo diría. Sí, la verdad es que sí. Porque se cumpriu o soño do seu pai, contar ao mundo a súa historia para que nada semellante poida repetirse.